Rianxo integra esa longa lista de máis de 100 concellos galegos que cada mes de novembro se visten de negro para rexeitar a violencia machista. Nesta edición da campaña, o Concello rianxeiro optou por mesturar o negro coa luz, dando como resultado un amplo programa de actividades nas que colaboran non só as diferentes concellerías, senón tamén os axentes sociais do municipio. É unha campaña moi comunitaria que implica moito a participación de toda a veciñanza e de toda a comunidade educativa. Un dos proxectos máis innovadores e chamativos é o de Pingas de Luz, que bota a andar o 19 deste mes. Aquí houve, unha veciña que é Cristina Piñeiro, que o que fixo foi presentar un proxecto para ver de como poñer en marcha en Rianxo esa idea, non, de investigar e dar a conocer diferentes agresións machistas que houbera en calquera punto do noso concello. Agora ben, o obxectivo non é promover o medo, non? De, eu vou a xeolocalizar que aquí mismo, en este salón de plenos, eu tuve unha agresión machista, entón non veñas por aquí, senón, a min pasoume isto en este sitio, con esta persona, igual que che pasou a ti, ali. Os departamentos de Cultura e Deportes tamén se implicaron no deseño transversal deste programa, con numerosas actividades que se intensificarán na propia semana do 25. Viviremos cos diferentes entidades educativas do Concello para ler un manifesto institucional e textos tamén preparados polos propios mozas do Instituto e dos centros educativos. O sábado 24 remarcar esa andaina que o ano pasado xa se fixera contra as violencias machistas e o domingo 25 tamén teremos un pequeno espectáculo, o legado de Xacinta Landabaz. A súa banda, a hostalería e o comercio volverán a implicarse masivamente nesta campaña, non só coa colocación de cartelería como o pasado ano, senón tamén cun obradoiro de escaparatismo. Que van a ter un obradoiro que empeza hoxe mesmo pola tarde, na que van a facer unhas esculturas, máis que unhas esculturas, creo que van a ser unhas lámpadas, nas que van a poñer nos seus comercios, que van a enchufar, e entonces é unha luz donde vai indicar que é un establecemento libre de violencias de xénero. Non faltarán tampouco outras iniciativas como os obradoiros de autodefensa para mulleres, as lecturas contra violencias na biblioteca ou a elaboración dunha palestra por parte de mulleres deportistas, entre outras.